Bueno, bo día a todos e todas. Primeiro, disculpar a ausencia de Manel, que non podía vir por unha cuestión laboral urxente que non podía faltar. Vamos dar inicio a este pleno extraordinario urxente, primeiro co pronunciamento sobre a urxencia da sesión. Explico que a urxencia da sesión é porque acaba hoxe o prazo para ter este trámite administrativo, puramente administrativo, pois debidamente resolto. Hai unha discrepancia a hora de interpretación da necesidade ou non de que teña un pronunciamento do pleno. Na anualidade do ano pasado fíxose, hasta ahora fíxose con decreto da alcaldía dando conta no pleno desa solicitude. Este ano, por parte da Diputación, interpretan que hai que pronunciarse no pleno, aínda que realmente é unha redundancia, porque realmente xa foi debatido nun pleno a inclusión desta cantidade, que é no pleno dos orzamentos. No pleno dos orzamentos xa iba consignada a cantidade que vai destinada do POS adicional a gasto corrente. Por lo tanto, ese é o motivo da urxencia da sesión. Temos que votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. Apróbase a urxencia e pasamos ao debate do asunto que nos trae, que é o expediente 483/2024, que é o POS adicional 2024 para gasto corrente. A palabra a voceira. Bueno, bo día a todas e a todos. O contido do que se aproba, efectivamente, inclúe, e así o quero aclarar, unha parte de investimento que, efectivamente, se corresponde a obras que xa foran incluídas na parte de POS complementario, que non sei se lembrades que cando se inclúen xa eses proxectos pois non teñen que ser aprobados os proxectos en pleno, porque xa quedan aprobados pois no pleno do POS inicial na parte de complementario. Os proxectos que se inclúen aquí, tal e como figura na documentación do pleno, pois son a pavimentación do camiño entre a Bañoca e o Castro, cun orzamento de 65.375,97, e o ensanche e pavimentación do camiño de Currás, cun orzamento total de 91.355,80. Pois unha cuestión que creo que está ben aclarar no pleno. Por outra banda, o que sí que é obxecto deste punto e a súa aprobación pois é a contía de achega provincial para o financiamento de gastos correntes, que sería 165.798,73. Unha cuantía que corresponde a este Concello en base, pois, aos criterios que rixen este programa de financiación da Diputación para as entidades locais. Criterios, pois, obxectivos que, provocan unha financiación sustentada na equidade nos territorios e que, dende logo, tendo en conta as dificultades de financiación das entidades locais, pois hai que poñer en valor, dado que, ademais de todo, non vai condicionado e permite que os concellos podamos decidir a que finalidades o destinamos aquelas que son principais necesidades. Neste caso, pois a cuantía que acabo de decir, de 165.798,73, pois se destinará principalmente a financiamento dos gastos vinculados á recollida de residuos, tanto a parte de persoal, combustible, como tamén pois a transferencias a outras entidades, neste caso Sogama, pois que é unha cuestión tamén ben a ter en conta, sabendo o incremento que vai a producirse este ano no custe e que xa está anunciado que se vai a incrementar aínda máis no ano que ven. E por último, tamén
alumeado público, o gasto corrente pois que supón a factura eléctrica pois que deriva deste servizo á veciñanza. Juan? Ben, nós estamos de acordo en pedir os investimentos para manter as infraestructuras do Concello. Ese é o requisito, estamos a favor. Belén? Bueno, por a nosa parte, agradecer a explicación de María que nos acaba de dar e, por outra parte, decir dúas cousas. Primeiro, que vimos hoxe aquí porque é o último día e nos queda pouquiño tempo para poder participar neste post adicional para gastos correntes. Acaba ás 3 da tarde. Co cual, desde o 1 de xullo que empezou, creo que tuvemos plenos suficientes en xullo e en agosto para poder levar isto a pleno. En segundo lugar, que estamos de acordo e votaremos a favor desta convocatoria e tamén decir outra cousa, que se convocou onte, foi a convocatoria oficial ás 13:58, polo menos a que teño eu, moi ben, pero non tuvemos acceso á información hasta a noite, 8, 9 da noite. Entonces, agradecemos que as próximas veces, unha vez que se fai pública a convocatoria, tamén se faga público ou poidamos acceder á información para o próximo pleno. Nada máis. Bueno, varias cuestións. A primeira, vou empezar polo final. A convocatoria estivo feita, foi con carácter de urxencia, votámoslo antes, explicamos o por que foi a urxencia. Houve plenos, claro que houve plenos, entre eles un pleno no que se decideu incluir esta cantidade nos orzamentos. Por lo tanto, non é unha cuestión nova. É dicir, este é un trámite puramente administrativo, incluso, no que decía antes, incluso, pois, nas que os técnicos teñen discrepancias de se é necesario ou non é necesario que pase polo pleno. É unha redundancia, é dicir, pasar polo pleno unha cousa que xa pasou por un pleno, home, pois non ten moita lógica, pero, bueno, para asegurarse, decidimos. É o último día, claro que é o último día. Entre outros, por exemplo, o Concello de Naroínda aprobou onte tamén, e a inmensa maioría dos concellos aprobaron onte. É dicir, entre onte e hoxe. Convocouse por vía de urxencia, precisamente pola discrepancia que había se era necesario ou non por parte dos servicios técnicos municipais, estuveron en contacto cos servicios técnicos da Diputación e ao final concluíron que era mellor facer o trámite administrativo ese de aprobalo polo pleno para maior seguridade xurídica, pero non por unha cuestión de debate de para que van ir destinados os fondos, que ese é o debate, que iso é a lógica. Belén, esas son cuestións puramente administrativas, son os técnicos da Diputación e os técnicos do Concello que interpretan, porque o debate político, o debate que nos trae ao pleno é se tes que destinar eses fondos e a que os queres destinar. Ese debate xa se dera no pleno do Concello. Nós sostemos que xa se dera no pleno do Concello, porque xa deu no pleno do Concello. No pleno do Concello, cando aprobamos os orzamentos, entre outras cousas, coa observación do PP de que era moi tarde cando aprobábamos os orzamentos, un dos argumentos que utilizamos para aprobalos nese momento foi para ter máis seguridade e maior rigor á hora de aprobar os orzamentos, porque tiñamos xa as cantidades que podíamos consignar pois xa aseguradas, non? Entre elas o pos adicional. Desgraciadamente non pasa con outras administracións como a Xunta que non ten plans únicos e levamos co Fondo de Cooperación Local conxelado desde o ano 2010. É unha cousa que tamén é política, é dicir, levamos desde o 2010 e desde o 2010 hai un incremento no custe da prestación dos servizos esenciais pois sustancial, entre elas o IPC, ademais de todo o incremento que significou a pandemia, a crise e todo isto, o precio de enerxía, esas cuestións, elevamos desde o ano 2010 sin incrementar nada. Grazas, entre outras cousas, os concellos da provincia de Coruña poden pois traballar con algo de soltura porque desde a Diputación, con unha decisión política do goberno da Diputación da Coruña, decideuse que a maioría dos fondos da Diputación aos concellos se transfiran nun chamado plan único. Por certo, aprobado
con un scratch dos alcaldes do PP, que están todos a favor disso, pero o que pasa é que había que ir facer o scratch ali porque había a orde política de que se fora a facer o scratch, porque a Diputación decideu, con criterios obxectivos, repartir a maioría dos fondos que reparte a Diputación aos concellos en función duns criterios previamente consensuados entre todos. Dispersión, poboación, superficie, unha serie de criterios que son medibles. A Xunta non. Entón, o argumento ese de que vides o último día, a última hora, claro, por iso se fai ás 9 da mañá, porque non é un debate político, é un debate, é aprobar algo, unha cuestión puramente administrativa. Puramente administrativa. Diríache de corrixir certas cosas. Aquí non estamos votando ninguna convocatoria. Non estamos votando ninguna convocatoria. Estamos votando se o Concello de San Sadurniño quere solicitar, a convocatoria fai a Diputación, se o Concello de San Sadurniño quere solicitar que a que quere destinar eses fondos de gasto corrente. É o que estamos decidindo, non é? Nosotros decimos que eses fondos de gasto corrente os queremos adicar a isto, a pagar a enerxía eléctrica, a pagar o tratamento dos residuos, entre outras cousas, porque unilateralmente, non lle das a cabeza, unilateralmente, a Xunta de Galicia, que é a accionista principal, a accionista mayoritaria da empresa que xestiona o tratamento dos residuos de todos os concellos, pois decideu nos subir na mitad do ano o 30% o custo da prestación dese servizo. Entre esas cousas vai destinado ese fondo. Non sei, eu dixen se era posible que a próxima vez tuveramos a información para poder acceder á información da convocatoria. A información estaba disponible, a información estaba disponible, parece unha cuestión que non é unha cuestión do alcalde, é unha cuestión de secretaría, estaba disponible. Outra cousa é se chamandan por WhatsApp ou chamandan polo que seña. Disponible estaba na sede electrónica do Concello, na parte de órganos colexiados, tiñas toda esa desde o minuto 1. Outra cousa é que despois, para facilitar, che mandan por correo electrónico, che metan no xestiona a escrita ti e tal, pero estaba. Eu sinto, pero somos adultos, somos representantes populares, a estes sitios hai que vir aprendido da casa. Estaba a información. Non se pode vir dicir ao pleno que non tiñas a información desde o minuto 1. E senón, que me corrixa a secretaria interventora, que é a responsable de iso. Ten a palabra. Co permiso do señor alcalde. No xestiona si estaba a documentación. No momento en que se realiza a convocatoria, todos aqueles que forman parte dun órgano colexiado poden acceder co seu certificado a través co seu certificado que os identifica. Hai un apartado chamado órganos colexiados onde aparece toda a documentación dende o mismo momento da convocatoria, porque o programa non deixa enviar a convocatoria sen poñer a disposición a documentación. Outra cousa é que por facilitar un pouco a cousa eu asigne o expediente aos que formades parte do órgano colexiado, que efectivamente foi un despiste meu, pois fruto da urxencia da cuestión, que tiven que facelo, e olvidóuseme esa asignación que a fixen a última hora da tarde. Pero a documentación sempre está disponible a través do módulo de órganos colexiados, onde só poden entrar os membros do órgano colexiado. Sempre está aí. Mari Carmen, se queres. Perdón. Nada, eu simplemente quería aportar un dato en relación a esa observación dos plazos. Realmente, o tema central na maioría dos concellos, efectivamente, é a cuestión do gasto corrente, que canto máis actual seña a foto do que partes para facer a proposta, pois mellor. De feito, facendo un seguimento un pouco da política, da actualidade da política municipal na comarca, podemos comprobar que estes plenos estánse celebrando todos nestes días, tamén por vía de urxencia, un pouco pois para que a solicitude se axuste
o máis posible pois a foto actual das contas municipais e que seña pois darlle a mellor utilidade posible pois a un instrumento como este do POS. Non somos o único concello que nestas datas vai a esta convocatoria e sí que está sendo así pois derivado desta cuestión. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Non habendo máis asuntos, levanta a sesión.